a plantilla que tes, pero bueno, é dicir, o partido pois a mágoa foi que che empataron nese momento e ahora a ver como te rearmas e a ver se eres capaz de seguir hasta o final, pois tendo opcións para poder gañalo, non? É dicir, é moi importante que volver outra vez a meterse na dinámica do partido, porque eu observo que o Lealtad sigue sendo incisivo, sigue sendo agresivo no seu xogo tanto defensivo como ofensivo, e é un equipo que vai hacia arriba e que busca buscar a portería en este caso do Somozas. Non vai a ser doado e contra eso hai que saber sobrepoñerse. Este Lealtad que non lle importa nin moito menos empatar fora da casa. Ollo este contragolpe que monta o Somozas coa subida de Arcaiz. Está buscando, está mirando desguello por algún compañeiro. Agora topa Fran Núñez pola banda dereita. O envío de Fran. Non consegue chegar ao remate Dani Pedrosa. Ese rexeite para Roberto Baleato. Insiste con Fran Núñez pola banda dereita. Agora quen vai a despexar é Álvaro Muñiz. Foi unha boa contra que montou o Somozas con esa conducción de Arcaiz. Recupera a pelota pro Somozas Pablo. Xoga Pablo con Antonio. Antonio mandando no centro do campo. Antonio tocou un cara atrás para Franno. Vai xogar en longo Franno. Pegou Franno, pero toda vantaxe para Queco Roza. Si, a acción de antes foi curiosa, non? É dicir, o Lealtad tiña unha acción ofensiva de saque de banda e convertiuse, porque fixeron mal o equilibrio do equipo, as vigilancias ofensivas, defensivas, e convertiuse nun contraataque casi individual levado por en este caso Arcaiz, non? Que non finalizou unha ocasión de gol, pois de milagre. O pase de Antonio, esa disputa de Dani Pedrosa. Ollo Dani! Quedouse a pelota atrás cando fixera o máis difícil, que era librarse da marcaxe do seu defensa. Gran pase, por certo, de Antonio. Ese primeiro choque foi fantástico de Dani. E despois, tocou o balón ao mar. Sí, que non é fácil xogar en Pardiñas en un 4-2-3-1, perdón, un 4-2-3-1, xogar por diante dos medios centros como está xogando Dani Pedrosa e encontrar espacios e ser capaz de xogar, non? Bueno, é un futbolista que está madurando, que está cedido por Lugo, que ten bo físico e ten partidos máis atraentes de toda a primeira volta no grupo primeiro da terceira división, no grupo galego. Dende logo, partido máis atraente desta xornada, partido que enfronta o líder, o Rápido de Bouzas, líder despois de 14 xornadas, 9 vitorias, 3 empates, 2 derrotas, unha trayectoria realmente espectacular a do equipo de Pachi Salinas, espectacular tanto polos rexistros numéricos, 30 puntos, como polos fantásticos rexistros de goles en contra. Leva tan só recibidos 7 goles e non apañou ningún gol nos últimos 527 minutos. Impresionante o equipo de Pachi Salinas no aspecto defensivo. E en fronte vai a estar sempre puxante a Sociedade Deportiva Compostela, que non acaba de engancharse eses 4 primeiros postos, aínda que está nese grupo de equipos que se atopan na zona media alta. Un Compostela que no último mes non acabou de atopar a luz, que non gañou ningún dos últimos 5 partidos, pero que sen dúbida neste partido ten un aliciente especial, e é a estrea dun xogador doutra categoría como é Gonzalo García Recoba. Xa xogou uns minutos a fin de semana pasada diante do Vilalonga, pero hoxe vai a estar no equipo titular. Javier Oreiro, que tal? Moi bo día, Javier. Hola, que tal? Bos días a todos. Bueno, falaba dos condicionantes deste partido. En primeiro lugar, un Rápido de Bouzas. Non sei se che está sorprendendo este equipo de Pachi Salinas cun rendemento impresionante neste primeiro tercio de liga. Sí, evidentemente, a ver, o Rápido de Bouzas é un club histórico en Galicia, un club con moita trayectoria, con moita con boas campañas na categoría, e bueno, xa estes últimos anos decir, amagaba como estar na parte alta, e este é un ano máis donde tamén partía de inicio seguramente con opcións de entrar en postos de playoff. O que sí nos sorprende a todos é precisamente este bo rendimento en canto a que este de líder, en canto a que leve tan poucos goles encaixados, pero é un pouco a confirmación de un equipo que está en Vigo, que sempre ten capacidade para fichar futbolistas da zona de Vigo, e que este ano se reportou con xogadores importantes. Bueno, e o traballo evidentemente está aí. Donde crees que está a chave deste equipo, deste rendemento? Pablo Carnero, 8 goles, quer decir, de medio campo para diante, moita dinamita, e de medio campo cara atrás, e ten boa calidad técnica, e aquí foi unha mágoa porque ao final a acción defensiva do Lealtad lle impediu finalizar con tiro con pase. Ollo outra vez a acción de saque de esquina, porque son un equipo que, inda que non mete goles, intimida muitísimo pola súa estatura. Vai pegar Josu Camporro. Bueno, mete goles tamén, non? Sí. Evidentemente, como lle pasou ao Boiro, non? Me parece, na primeira xornada. Tocou Josu con Álvaro Muñiz, o centro de Álvaro, ese toque de David Grande. Bueno, creo que tocara David Grande coa man, finalmente o remate de Pablo Gallego desviado. Sí.
Ahora estamos vendo, dicía, creo que ese control de grande foi coa man e era o que reclamaban os xogadores dos Somozas e a ameaza de Gallego. É que podría ser man e cartón e non se pitou man e casi gol. E a pique estivo de ser gol, sí. É dicir, a diferencia entre pitar ou non pitar, cando realmente eu penso que foi man porque o gesto técnico así o di. Ahora sí que fixeron, sempre van dous a sacar o saque de esquina por parte do Lealtad e sí que fixeron o saque en corto. Están favorecendo que ao ir dous ao saque de esquina, pois os Somozas teña menos xente para defender porque leva dous o córner ou a esquina. E bueno, a acción acabou moi perigosa e en situación de perigo para o Lealtad. Vexo quizá mellor o Lealtad que os Somozas no inicio da segunda parte, máis metido en campo contrario, máis sabendo, decir, tendo claro a idea que quere seguir durante moita seguridade. Efectivamente, eu penso que é un pouco, decir, dotar a este equipo do que xa tiña, decir, ten unha línea defensiva pois prácticamente asentada con dous centrales experimentados como Portas, o capitán que levaba anos xogando de lateral e volve ao seu puesto que central con Diego Vieito o partido. E os Somozas empeza un pouco a desorganizarse, a non estar tan organizado, a non tampouco encontrar os camiños para roubar e chegar á portería contraria, ainda que foi antes chegou de maneira individual. E bueno, estos son momentos do partido onde aquí hai que sufrir e encontrarse outra vez a sí mismo, senón, pois bueno, todavía queda moito tempo. A lectura para os Somozas é que ainda está metido de cheo no encontro que ten na man a Vitoria. Está a xogar Amaro, marchou Amaro no caneo, o centro que pon Amaro, hai a vantaxe para Javi Porrón. Houve outros partidos como os do Celta B, como do propio Racing de Ferrol, que nos que hai o equipo como do Guijuelo, nos que hai o equipo non tuvo ninguna opción. Cando estás tan abaixo e de último, pois os partidos a 90 minutos son eternos, é dicir, todo se converte en longuísimo, non? Porque estás deseando que acabe, porque te desorganizas e porque algo mal faz, non? Entón, bueno, por eso dicíamos antes de que o que chadaría eses folgos a maiores era chegar ao descanso gañando. Ahora, entre que empataron e que a dinámica determinante no aspecto ofensivo e a velocidade por fora, temos que fijarnos en Josep, basicamente, e outros que teñen muitísima velocidade e que cando roban son peligrosísimos. Imos ver as alineacións, tanto do Compostela como do Rápido de Bouzas, agardando a que saian os dous equipos por parte da Sociedade Deportiva Compostela. Vai a xogar na portería, dorsal número 1 Lucas, lateral dereito, dorsal número 2 Saro, lateral esquerdo, dorsal número 3 Cabrejo, como centrais co 4 David Rey e co 5 Taboada, número 6 medio centro Pramón, número 7 en banda Martín González, número 8 tamén vai a xogar por dentro no centro do campo Julián, con número 9 intuimos na posición de punta Tomás Abelleira, que aínda que non é un punta o uso, número 10 Gonzalo García Recoba, ollo este xogador, e co dorsal número 11 foi dúbida ata ultimísima hora a presenza de Mitogo, que sí, que non, que si entraba David Nogueira, que se xogaba Mitogo, ao final é Mitogo o que está no equipo titular. Por parte do Rápido de Bouzas, na porta dorsal número 1 Diego, lateral dereito con número 2 Jesús Varela, xogador da Sociedade Deportiva Compostela, número 3 lateral esquerdo para Cotilla, con número 4 Portas, número 5 Vieites, co 6 mediocentro Iago Pérez, 7 xogador de banda Óscar Pardavila, co 8 outro mediocentro Iago Paz, co número 9 dianteiro, 8 goles Pablo Carnero, co número... Cada Lealtad é máis positiva e que fai ese troco para ir a polo partido de Pablo Gallego, incluso por Jandrín, pois bueno, os Somozas está un pouco máis a merced do Lealtad por xogo, por empuje do equipo asturiano, e ademais non encontran a Amaro e os homes de banda para enganchar contras, non? Entón, por eso, a partir de aí, pois, o partido ten esta dirección, pero o fútbol é moi raro e é moi caprichoso, e o campo este pois te permite que Camior, sin facer moitas cousas, consigues volver a marcar un gol. A recuperación que a nivel de aspecto individual técnico está por encima de Iván, esa pelota lanzada por Iván, estaba buscando unha carreira, vende Dani, vende Arcaiz. Realmente cando recuperas o balón ou faz moi atrás como agora, e aparte ainda facendo atrás, tampouco tes un pase de entre medias para chegar sobre Arcaiz con outro pase ou con un contraataque. Entón, bueno, ao final estás despejando o balón, bueno, como agora, para que o balón volva outra vez ao mesmo sitio, ao teu campo, ao campo propio. A ver que se gañe ese salto. Acaba levando David Grande, xogou Adrián Llano, a pelota para Robert, vaya control acaba de facer Robert que encara, Robert que busca esa diagonal, Fran no acabou anticipando, xoga con Amaro, pase de Amaro, non chegou a Arcaiz, volve a gañar os segundos balóns o Lealtad. E que Corroza pon a pelota na área para Robert, o balón cruzado de Robert, as mans de Manda Luniz. Estén sometido o Lealtad aos Somozas no seu campo, é dicir, domina as segundas accións e volve outra vez a contragolpear. O Somozas non se encontra cando recupera o balón, e con balón en ataque estático como agora, pois o único recurso que ten é balón
frontal sobre Arcaiz, que aí pois en este caso o Lealtad defende sin ningún tipo de problema. O partido agora mesmo está máis controlado, está mellor, máis dominado, máis controlado polo Lealtad que polos Somozas. E bueno, ante eso pois veremos se fai alguna variante, en este caso Stili, ou un balón parado como este que vai a pasar agora, pois te volve a meter unha acción de perigo. Da categoría, como ti ben decías, é un xogador Eredivisie moitísimos anos, máis outras ligas de primeira división importante, e bueno, recunca un pouco aquí buscando a recuperación, a rehabilitación dese soño que está mancado, e debe marcar diferencia, sobre todo se o balón está a 30 metros da portería, de aí adiante pois é perigosísimo. E a destacar do Compostela a alineación, é dicir, a falta de posicionamento super ofensiva con os xogadores medio centros ofensivos e xogadores de ataque, e basicamente buscando pois eso, contrarrestar a un Bouzas que basicamente é un pouco equilibrio o equipo máis ofensivo e defensivamente, non? Ten dous mediocentros, Mon e Julián, que son de características, quero dicir, son os dous que miran cara adiante, ten dous xogadores de banda rapidísimos, Martín e Mitogo, pero non ten o punta a punta. Viña xogando David Nogueira despois da lesión de Santi Gegunde. Hoxe David Nogueira vai ao banco e aposta igual por un falso 9. Sí, como ben diste, é dicir, a defensa, bueno, a baixa de Cardeñosa por expulsión o outro día en Vilalonga. Hai que, bueno, cuidar con mimo este tipo de accións. Creo que foi saque de esquina, non? Me dá a impresión. Sí, saque de córner a prol dos Somozas. Sí, e que ademais volverá a sacar a Iván Pérez e a ver se hai outra vez a fortuna de poder facer un gol. Poderío de Antonio, de Roberto Baleato, de Fran No, de Pablo. Sí, e máis Arcaiz. Son 4 ou 5 xogadores dos Somozas con moito potencial nestas accións a balón parado. E sempre o dicimos, un gran lanzador. Pois aí con David Rey e Taboada as centrales máis ou menos é sempre similar, e un pouco a diferenza está nos medios centros, é dicir, Mon e Julián, pois, inda que foron utilizados durante a temporada en momentos puntuales, hai a baixa de Viña xogando case sempre Maque, a baixa de Samuel, que xa é unha baixa máis ou menos de longa duración desde fai varias semanas, e bueno, reutiliza futbolistas aí que poden xogar e que ademais teñen nivel para facelo. E o resto, como ben dis, Martín, é dicir, un futbolista de banda, Petrocao con velocidade, Mitoco ofensiva, e recoba por detrás de Tomás Abelleira, e Tomás Abelleira pois un pouco volvendo a seguramente a utilizar aí máis de punta para que arranque de atrás, pero imos ver como sí, a ver cal é o posicionamento, porque temos dúbidas. Vai comezar sacando a Sociedade Deportiva Compostela. O árbitro do partido vai a ser o auxiliar Gonzalo Villanueva Carballo. En canto dea autorización, vai principiar o partido. Aí está, puxo o balón en movimento, Compostela con Mitogo. Bueno, o primeiro que vemos é Mitogo xogando en punta, sí. E Tomás sacaron de Mon no centro do campo. Efectivamente, Compostela é xoga un 4-1-4-1 ou un 4-3-3 por momentos, a línea de 4 que decíamos, Mon por diante deles, Recoba e Tomás Abelleira pois próximos a Mon por dentro, amplitude ofensiva con Julián banda dereita, Martín a Petrocao e Mitogo en punta. 4-1-4-1 contra un 4. Iván Pérez, a execución de Iván Pérez, a pelota despexada por Adrián Llano, hai que coller ese rexeite. Amaro xoga Amaro con Fran Núñez, pega Fran Núñez de primeira e insiste o Somozas nesta xogada. A pelota tocada por Roberto Baleato, deixou Arcaiz, e o que probou finalmente o disparo foi Amaro. Había que rematar esa acción de ataque. Sí, é dicir, polo menos pois finalizaron a xogada, inda que bueno, pois a ejecución pois non foi de todo correcta, pero saber ou pretender ao adversario que ti tes unha acción de facer dano, non? Todo veo a partir dun saque de esquina que acabou con un balón outra vez na área, e iso é un pouco no que ten que insistir o Somozas. Si con xogo ou con balón pois ter dificultades, pois con balón parado e con full máis directo, pois chegar á portería contraria, porque é o recurso que tes agora mismo. De momento temos dous achegamentos na segunda metade do Lealtad, Pablo Gallego e Robert, e este disparo que acaba de executar Amaro. O saque de banda favorable aos Somozas con Fran Núñez. Saltou de cabeza Alex Blanco, este que controlaba era David Grande. Será pelota favorable o Lealtad, ainda que protesta Pablo. Marca o segundo golo Deportivo B diante do Aspontes. Móvese o marcador, acaba de marcar Edu Expósito pro filial do Deportivo. Lanzamento de banda, de novo Fran Núñez. Tenemos tamén cal é o momento no que se decide Stili a... Bueno, supoñemos que se o partido vai así non tardará en buscar
algo diferente, unha volta a roda. Sí, ten xente quentando, é dicir, bueno, algo diferente si decide, sobre todo, insisto, como te decía antes, modificar a Antonio Ibaleato, é dicir, eses dos medios centros e cambiarlos por, ou ben retrasar, en este caso, a Amaro e buscar algo distinto, ou ben, se non pasan por aí os trocos, por buscar home por home en bandas, basicamente, non? Ou incluso a presencia de Íñigo, que é outro punta para xogar máis directo xunto con Arcaiz. Bueno, Stili, evidentemente, sabe que ten tempo, porque ese recurso todavía quedan minutos, non? E bueno, pues por aí irá un pouco as variantes que pode facer os Somozas, mentras pois o partido intento telo pues, atado nesa máxima igualdade. E bueno, este é un 4-2, 4-2-3-1 con Carlos en momentos xuntándose cos dous Llagos en medio centro do Bouzas e pois dentro do Bouzas de repliegue. Ese é un pouco o partido que temos ata o momento e que vamos a ver. Aí tentaba xogar Martín pola banda esquerda, pelota recuperada polo rápido de Bouzas con Carlos Pereira. Hubo falta cometida por Mitogo, a presión de Mitogo a Carlos Pereira, acabou derrubando pequeniño xogador do rápido de Bouzas. A alineación do Copo xa nos vai decir un tipo de partido máis menos que podemos ver, e é dicir que vai ser un equipo que se vai a partir seguramente en 4-1 con Mon e os outros 4-1 para atacar. É dicir, vai ser un equipo moi super ofensivo cando teña balón, cando poida correr, e despois vamos a ver se é capaz de xuntarse e ser capaz de defender as contras do Bouzas, porque o Bouzas vai facer todo o contrario, agruparse en campo contrario e manifestar a velocidade, sobre todo con Pardavila e con Josef e Carlos Pereira próximo a Pablo Carnero, non? Son estilos contrapostos, estilos distintos, e vamos a ver cal prevalece. Aí temos a Cotilla no saque de banda. O que ven a recibir é Pardavila. Tamén se ofrece Pablo Carnero. Finalmente a prolongación de Pablo Carnero. O que despexe Santi Taboada. A pelota que vai a recuperar Jesús Varela. Tocou por dentro Jesús Varela. Non puido darlle continuidade Yago. A recuperación de Juan Cabrejo. Deixou atrás Juan Cabrejo para que saque Lucas. En curto faino Lucas con Santi Taboada. Inicia dende a posición de centrais o Compostela, ainda que de momento presiona moi arriba o rápido de Bouzas. Este que xoga é David Rey. David Rey buscando nesa zona central a Mon. Apoiouse David Rey en Taboada. Taboada con Cabrejo. Move Cabrejo por dentro. Non houve entendemento entre Cabrejo e Mitogo e a pelota vai chegar aos dominios de Diego García. Ano pasado, bueno, as dúas facianas que ten o fútbol. O ano pasado descendendo Coverín, este porteiro, e esta temporada nin máis nin menos que como líder, como porteiro titular do rápido de Bouzas. E ollo que houve falta cometida por Taboada, a falta sobre Carlos Pereira. Falta que vai a sacar o rápido. Bueno, dicía Yago, hai que distinguir Yago Pérez e Yago Paz. Son os dous xogadores, os dous motores que ten aí o rápido de Bouzas no centro do campo. Pode pegar, bueno, igual está un pouco afastada demais, pero Carlos Pereira é un xogador cun bo golpeo. Uns partidos que realmente pues, tiña que haber feito o Somozas ao mellor moitísimo máis, estes empates ou estas opcións de partido realmente en Pardiñas ou terías 3-4 puntos máis seguramente sí, que nos que vai de liga, que son os que fan falta ou son os que realmente botan de menos, é dicir, están en, xa non digo máis, pero en 15-16 puntos, que estarías como están todos, non? É dicir, e ahora estás en 11-12, que son os puntos que che penalizan. O pase en profundidade, a chegada de Álvaro Muñiz, poñía o centro Álvaro Muñiz, forza o córner. Estamos vendo Lealtad merodeando moito sobre a área de Mandaluniz. Sí, ten recursos, é dicir, o Lealtad, mira, ahora, por exemplo, esta estación ofensiva sobre Álvaro Muñiz, que é un futbolista que rompe de atrás adiante. Eu penso que Robert e Álvaro Muñiz son os xogadores a nivel ofensivo de máis talento e capacidade para superar os adversarios e están facendo un bo partido en ese sentido. Estamos na mesma, lanzamento de córner de Josu Camporro. Avantaxe para Javi Mandaluniz. A ver un bo saque que moitas veces de aquí saen grandes oportunidades. O envío de Mandaluniz a carreira de Iván Pérez. Ven Arcaiz, ven Dani Pedrosa. Iván Pérez conduce, xoga para Arcaiz. Está Pedrosa no remate. Ese centro de Arcaiz que acaba en córner, pero era unha boa contra. Como decías ti, de aí salen contraataques porque por unha cuestión numérica, é dicir, o equipo adversario incorpora futbolistas para rematar e se o porteiro é capaz de chapar, de blocar, produce un contraataque porque hai menos futbolistas para defender. Entón, bueno, de aí esa opción que foi super perigosa e que acaba unha contra e un saque de esquina outra vez a favor dos Somozas. Imos ver como executa de novo Iván Pérez. Tamén segundo córner favorable aos Somozas na segunda metade. Agora marca unha xogada distinta. A ver que é o movimento que agarda os Somozas. Está, bueno, é que nese xogo aéreo complicado superar a Javi Porrón. Toca Dani Pedrosa. Ollo, que posición correcta, no. Ergueu a última. Me ten pinta de que igual ata se pode atrever.
Aí está Carlos Pereira, o lanzamento de Carlos. Buscou o bote, buscou sorprender a Lucas, a pelota marchou fora. Bueno, eu penso que van 3 minutos de partido e máis ou menos o tipo de partido xa temos un pouco, xa podemos debullar, non? É dicir, o Rápido defensivamente alterna presión alta como agora con repliegue, e agora, por exemplo, intenta facer presión en campo contrario, vai a xogar un 4-2-3-1 ca variante de Carlos Pereira, que pode ser máis próximo a Carnero ou por detrás del. E o Copos vai ser un equipo que vai intentar facer ataques desde atrás e vai depender un pouco da velocidade que lle dé ese balón, da mobilidade constante de homes por diante do balón para que o partido teña ritmo ou non. O Rápido con roubar e salir en velocidade vai a chegar e co balón parado seguramente tamén, e o Copos depende máis un pouco desa velocidade no ataque que lle dé o partido. De momento tanteo, de momento equipos que se están coñecendo no campo, e a partir de aí vamos a ver como evoluciona o partido. Vai sacar Lucas. Un Compostela que ata agora foi alternando os porteiros. Ben Lucas ou ben Mano Cedrón, dous porteiros de moita xuventude. Pegou arriba Lucas, a pelota que prolongou Mitogo. Non acabou de chegar Martín. Ese que pelexaba era Tomás Abelleira, ainda que recuperou Yusuf. Caeu o Chan Yusuf al Watani, outra falta. Teno claro Compostela, se comeza a carreira un xogador do Rápido de Bouzas, falta. Sí, ollo a este futbolista que xa o ano pasado, pois bueno, xa foi unha das sorpresas do campeonato, e sobre todo destacan por a conducción e a velocidade, non? Yusuf, decir, un futbolista que cando é capaz e ten espacios é perigoso. Aquí o Rápido de Bouzas, eu penso que pasa todo no aspecto defensivo a nivel de fortaleza, e Iago Paz por diante. Lembremos que ten unha baixa moi importante, que é Diego Diz, que para este equipo pois era un futbolista que facía un pouco, porque Iago Paz era un xogador que equilibra, que dá esa capacidade. Ahora o asistente a bandeira imposibilitou esa acción de Arcaiz. Vamos vendo. Sí, parece que é fora de xogo de Pedrosa, no, de Arcaiz, non? O toque aí. Sí, de Arcaiz, incluso non se pode apreciar. Sí, complicado con dende esa posición de máster, complicado ver se era ou non fora de xogo. Aí temos que dar a confianza total e absoluta ao árbitro asistente. Pero bueno, outra contra, como antes houve unha neste caso de Arcaiz, máis o tiro de Amaro. Van 15 minutos na segunda parte e, bueno, o partido está en esa máxima igualdade, pero cando menos os Somozas é quen de decir, bueno, pues de facer unha situación de transición ofensiva, de contra e de ter unha acción de poder facer gol. E o que víamos era a Rami aumentando o ritmo nese quecemento. Igual é bueno, o que dicías ti, quitar ben a Roberto, ben a Antonio, ou ben a un dos centrais e pasar a Antonio cara atrás e meter a Amaro no centro. Sí, esa opción e gañar a un xogador de banda como é Rami. Sí, eso verémoslo, lógicamente, pero bueno, tamén podes estar quentando, porque realmente para activar ao futbolista sin tampouco ter un objetivo claro de facer trocos. Bueno, a partir do minuto 60 xa se ve se un adestrador realmente ten esa necesidade ou sintes esa necesidade de trocar ou non. Si os trocos empezan a ser máis tarde, pois bueno, suelen ser trocos ou para perder tempo ou para buscar outras situacións, salvo que se produzca un novo gol, non? Porque crees ou confías no que está xa dentro e non buscas situacións distintas. O Lealtad xa o fixo, salvo que houvese a lesión de Jandrín, non o sabemos, xa o fixo buscando cousas distintas, e os Somozas pois está nese momento onde Stile seguramente pois buscará alongar o partido o máximo posible, e veremos se é capaz ou busca tamén cambiar algo por algo distinto. Balón arriba, esa pelexa de David Grande con Franno. Tocou Fran Núñez para Pablo máis atrás con Mandaluniz. Vai a pegar arriba Mandaluniz. Minuto 15 do segundo tempo. Ese envío de Javi Mandaluniz, ben Dani Pedrosa. Para ter o equipo equilibrado, pero dice a un futbolista que a nivel ofensivo pois é capaz de xogar máis vertical, e o ano pasado tiña Sergio Santos, que este ano está no Arousa. É dicir, por aí mantén a estrutura, e o resto son xogadores que máis ou menos pois se manteñen, excepto Pablo Carnero e a volta de Pardaveil este equipo, que o ano pasado acabou a Liga no Bergantiños en Carballo. O resto... Aí estaba xogando Recoba, apoiouse con Mitogo, o balón atrás de Mitogo a Mon, quere facer Mon, apertura para a banda esquerda, veremos se pode chegar Juan Cabrejo, pouco longo demais ese pase, esa apertura de Mon cara a subida de Cabrejo.
Sí, ao partido faltalle ritmo ofensivo e defensivo, é dicir, con balón o Compostela de momento, pois, bueno, previsible no sentido de que non ten velocidade suficiente para superar unha defensa que, como ben decías ti na previa, falamos de 7 goles en contra e un equipo que defende basicamente ben e que defende con conceptos pois claros, non? O que pasa, Javier, é que este campo é totalmente distinto a calquera outro da categoría. Este é o campo da categoría, é dicir, un campo pois, de outra categoría que podemos a mellor asimilar en dimensiones a Abegondo e con moito a Cerceda. O resto pois son campos distintos, onde os espacios son maiores e a sensación que as pistas de atletismo e a grada, pois en este caso tanta grada, sí, pois, medir as distancias sempre máis complicado. Olla a saída do rápido de Bouzas con ese balón en longo cara a carreira de Pablo Carnero. Veremos se pode chegar Pablo Carnero con Santi Taboada. Acabou roubando Santi Taboada, de feito o último en tocar foi Carnero. Sí, é un pouco o que buscará o rápido de Bouzas, e cando rouba lanzar a Pablo Carnero e a incorporación de segunda línea de Pardavila, Carlos e do seu Yusuf, non? Pablo, ese fútbol fai unas mil maravillas, iso de balón en longo, aguantar, agardar que chegue unha segunda opción. A ver, falamos dun futbolista que, bueno, que está en terceira división, pero todos hemos a súa trayectoria. Que non conseguise facer o control Dani Pedrosa porque chegou a tocar Alberto, que o que pega, ponlle a pelota no peito a Grande. Grande, control e pase. Que era o que te decías antes na primeira parte, porque non eran balón máis frontais sobre Grande que farían máis dano, pois evidentemente aí corregiron eso e aí é moito máis perigoso. Toca todo. Claro, e é capaz de dar unha situación para que o mediocentro que veña de cara sobre el pois pode xogar e pode despois haber unha amplitude fora. Robert con Josu, a entrada de Robert. O disparo de Robert arriba, pero outra vez máis este dorsal número 7 xerando moito perigo. Sí, porque Roberto Valeto neste caso, que é o medio centro que fixo cobertura hacia o lateral, chegou tarde, os medios, os centrais xa están rebasados, e aparte é un futbolista de banda que tampouco é un xogador baixiño, sino que é todo o contrario, un xogador máis de zancada, que cando progresa e con esa zancada pois é cando é máis perigoso de parar. Ofensivamente é un xogador moi perigoso, Claro. Extrañame, vímolo en varios partidos esta temporada como lateral esquerdo, sí, xogando a perna trocada. A ver, cando falamos de banda, falamos dous tipos de futbolista, pequeno ou alto, non? E Robert é un xogador pois dese perfil alto, con zancada, con capacidade para superar ou para moverse mellor cando acelera en espacios grandes, non? Técnicamente moi potable. Sí, como fixo no gol, que neste caso do Lealtad. Este Álvaro Muñiz, que tamén é un xogador pois, que a nivel balón parado e de talento ofensivo pois, saca moitas cousas para este equipo. Quería xogar Josu con Grande, tirase o chan pero non pode recuperar a pelota o Somozas. Pasan os minutos, camiño do 20 do segundo tempo, empate a 1 entre Somozas e Lealtad. Este resultado de pouco lle vale o Somozas. Ollo Pablo Gallego, centro de Pablo Gallego, Josu Camporro, gol. Acaba de marcar Josu o segundo gol do Lealtad nun balón rexeitado na área. Importantes este ano de terceira división. Vai haber saque de banda prol do Compostela. Vai no facer efectivo Saro. Achegándonos o minuto 7 da primeira metade. Xogou Saro, apoiouse en Gonzalo Recoba. Aí teñen a Recoba. Este xogador que non marcara ningún gol no que levamos de campeonato e que fai 2 neste partido. Pero un xogador que xa na anterior etapa da Lealtad demostrou ter moito gol. Xoba con Saro. Tocou Iago Pérez. Outra vez no saque de banda Saro. Este Mitogo. A pelexa por parte de Vieites. Tomás Abelleira recúa atrás cara a Santi Taboada. O que veña a pedir non recibiu, agora sí é Martín, un xogador que en velocidade é imparable, moi difícil de controlar nesta categoría. O toque de Recoba, pelota curtada por Jesús Varela. Va a intentar sair o rápido de Bouzas, ainda que volve a recuperar de contado Compostela con Mon. Este Tomás Abelleira xoga para a banda dereita, para a chegada de Saro. Saro que ergue a cabeza buscando a situación de centro. Prefire agardar Saro que toca atrás para Mon, non se atreve a xogar arriba o Compostela. E Mon con Santi Taboada buscando un desmarque por dentro. Bueno, pero é moi complicado facerlle dano rápido de Bouzas. Sí, é un equipo... Agora tenta o Compostela pola banda esquerda. É como acabas de decir ti, é complicado colle esta perida. Atención a Cabrejo aguanta, Cabrejo xoga. Gonzalo Recoba, o centro de Recoba, verá córner. Sí, era Martín, o que chegaba pola banda esquerda. Reclama Portas o capitán falta, porque tras a recuperación del bueno, hubo unha pérdida de aí e que orixinou unha situación de perigo, pero bueno, foi donde realmente o Compostela pudo facer dano ao Bouzas, cando roubou e fixo contraataque en campo contrario. Defensa en zona do Bouzas do saque de esquina, defenden os 11 futbolistas
Imón saca a Berto sendo zurdo. A ver o lanzamento de córner, a pelota atrás para Cabrejo, agardando que se desfague esa línea defensiva do Rápido. Envío de Cabrejo, remate de cabeza, acabou marchando fora esa cabezada de Santi Taboada. Vimos seguramente pues unha das de por que este equipo pues defende o Bouzas encaixa poucos goles a balón parado, é dicir, utilizan 11 futbolistas con corpulencia, con experiencia, e a partir de aí nas accións de balón parado son fortes, non? A sorpresa do córner que sacou Compostela, un córner corto que seguramente pues está ensayado e provoca unha situación de desaxuste, pero que neste caso non se produxo. De momento o Compos non fai dano porque Caria un mal despeje, un error, e siga a xugada Josu Camporro, e o balón lle quedou, pues, por así decirlo, como lle gusta a todo o mundo, é dicir, a 8 metros da portería, e aí por finalizar sin ningún tipo de problema. É dicir, bueno, non houbo a tensión necesaria defensiva para defender esta situación, é dicir, acompañouse a defender un saque de banda prácticamente sin ningún tipo de intensidade defensiva, e isto contra os equipos como este penalízate, lóxicamente. E agora sí que un momento crítico para os Somozas, que se ve por debaixo no marcador diante dun equipo defensivamente moi poderoso como é o Lealtad, un equipo que recibiu 16 goles en 18 partidos. Sí, pero moi poucos goles. Eu penso que o Lealtad realmente, pues, quizá non sea o equipo que máis te gustaría ver pola súa proposta mellor ofensiva, pero sin embargo o equipo que todo o mundo pues lle costa enfrentarse a eles por lo que estamos a decir. Que non esquezamos, claro, Javier, que o Lealtad vende empatar, claro, co Cultural Leonesa, e vende empatar en Ponferrada. Eu por eso digo que é un equipo que sí, non tiña fluidez ofensiva, non tiña gol, non podemos tampouco valorarlo porque non vemos todos os seus partidos. A veces os goles son circunstanciales, de repente mételos e de repente non os marcas, pero sí ten futbolistas que sobre todo ten unha organización que non é fácil competir contra eles porque o falamos, é dicir, non encaixa goles e a estrutura súa é complicada. E bueno, o Somodas perdón, tiña o partido como quería, pero en dúas accións ofensivas, pues o caudal, en este caso o Lealtad, cando o Bouzas está replegado e está quieto e parado, é dicir, un equipo que sabe defender e sabe que ademais non modifica a súa estrutura, e por encima fai un replegue moi intensivo e os espacios son poucos para o Compostela. O Compostela vai a facer máis dano cando pode roubar e correr, pero en ataque as dificultades son máximas e extremas para os Somozas. Hai que confiar neste Somozas, o centro de Fran Núñez, a pelota rexeitada, ven a pelota para Baleato, pero agora o reloxo vai a ir moi rápido en contra dos Somozas. E Iván Pérez, o centro de Iván Pérez. Posicional vai a costar moito sorprender a este equipo e sobre todo facer ocasións de gol, como vemos que van prácticamente 10 minutos e todavía non hubo ninguna situación de perigo, non? Eso é que o equipo do Bouzas encaixa poucos goles e aparte concede poucos situacións de perigo, que é defender ben, non? A falta favorable ao Rápido de Bouzas, vai a sacar Jesús Varela. Outra desas incorporacións que marcan a diferencia, un xogador de moita experiencia en segunda división B e que por suposto importantísimo en terceira. O pase para Yusuf Al-Watani, aguantaba Yusuf, pedía córner Yusuf, dio asistente que hai saque de porta. Este Yusuf, un xogador, curiosísima a súa historia, gañou un concurso de talentos, creo que foi en Qatar, un xogador de Marrocos, por mediación de Michel Salgado acabou asinando no filial do Celta. Gustoulle a vida de Vigo, o ano pasado estivo no Rápido de Bouzas e este ano realmente o da súa explosión futbolística. Pero curioso iso, sí. Un concurso de talentos, o pase que unha cousa individualmente o teu talento e despois é o talento colectivo, e eu creo que pouco a pouco vai no pulindo e xogar en España seguramente tamén lle estea facendo moito ben. Está claro, e ademais estuvo no final do Celta, como ben apuntas, que estuvo, ainda que non tuvo unha gran participación, xa significa que ten un nivel técnico e competitivo importante, non? O que pasa que, ahora está reconducindo a súa carreira en terceira división e o que basicamente destacaremos o que é a velocidade e un para un ofensivo que ten este xogador, non? Un xogador que leva marcados 5 goles. Aí deixou pasar Tomás, vai recuperar Jesús Varela. Jesús Varela apóiase en Pablo Carnero, non conseguiu recibir Pablo Carnero. Sí, a consigna está clara, é dicir, o Bouzas repliega bastante, ou te obliga ao contrario a replegar, e cando recupera o balón, ahora buscaron un lanzamento longo a Pablo Carnero, que, é dicir, cando a distancia é tan grande, é complicado que chega a portería contraria. Faltalle quizá ao Bouzas esa recuperación do balón. A mágoa que non puidese chegar a Arcaiz por ese toque en última instancia de Omar. Son 25 minutos os que quedan para o final do partido. Somozas pois estaría coa quinta derrota na súa casa e gañar 0 partidos en toda unha primeira volta como local, e isto condena a calquera equipo. E de momento está condenando Somozas a última posición na táboa clasificatoria. Sí, como ben distí, é dicir, os números son dos que son. Ao final, si
si estás aí de último e con esos problemas para xogar como local, pois era inesperado, pero te condena a estar como estás. É prácticamente impensable que sin facer puntos como local poidas conseguir os objetivos deportivos, e ademais é un campo que en principio lle debería favorecer aos Somozas por a súa estrutura, polas súas dimensións, pero que sin embargo este ano pois é todo máis complicado, porque bueno, os xogadores tamén teñen talento ofensivo, hai balón parado, hai accións individuales que determinan partidos como vimos no día de hoxe. No, coméntanos aquí, sempre están ben estas aportacións de Raúl Villares, o que mandamos un saúdo. Bueno, primeiro esta xogada de ataque con David Grande, a pelota chapada por Manda Luniz. Robert sempre foi extremo, puntualiza Raúl, por eso. Que o ano pasado foi reconvertido polas moitas lesións que tivo o equipo. Pois lógicamente, e ademais o está demostrando que o seu talento ofensivo e ten esa capacidade para xogar en ese tipo de posicións. E a Bofé que o está facendo. A min sorpréndeme que tendo este poderío ofensivo que o empregasen de lateral, que non houvese outro xogador con esas características, máis xogando el de lateral esquerdo e sendo de dereito. Pois seguramente por circunstancias do equipo, por lesións, por problemas, pois se datou un determinado momento a ese tipo de situación, pero o seu perfil é eminentemente ofensivo, e máis é un xogador de Petro Cao que fai dano. Saque de porta favorable, ahora lealtad. Ahora pase intermedio, o primeiro pase que garantice un contraataque posterior, porque senón non das metido no contraataque a Yusuf e a Pardavila. Se xogas tan directo no primeiro balón, pois ao final non chegan e Carnero queda moi desasistido. Aguanta David Rey, ten que xogar atrás con Santi Taboada. Cabrejo. Avanza metros Cabrejo, está buscando esa diagonal. A pelota para Julián, consegue controlar Julián, ainda que era moi complicado poñer esa pelota no chan. Sacou rápido de Bouzas con Cotilla, outra vez insistía Cotilla con Pablo Carnero. Agora Carnero pedía balón abaixo, ese balón foi arriba. Dúas líneas de 4 con Carlos Pereira. Ahora sí que, se antes me decías dos trocos, pues seguramente, pues claro, Stili estará pensando e ten que pensar pronto e ten que seguramente facer alguna variante para buscar, bueno, pues un partido distinto do que está a acontecer agora. É dicir, empezou cos dos mediocentros Baleato e Antonio para buscar un tipo de partido que lle deu resultado hasta un momento, e agora pues buscará seguramente outro tipo de solucións, ou ten que buscalas. O pase de Fran, fantástico, Arcaiz, gol! Carnero, pero realmente son balóns que cando recuperan son demasiado verticais, demasiado longos e demasiado lanzados da área para que Carnero, que é un futbolista que evidentemente ten capacidade para facer contragolo, pero non tan lanzado da portería. Falta esa recuperación ao Bouzas, pase intermedio e contraataque posterior, non? Que é o que non, bueno, seguramente buscan asentarse e buscan. Igual aí é onde ti dicías que a presenza de Diego Díaz lle daría un plus ese xogo por dentro. Teñen a dous futbolistas como son Iago Paz e Iago Pérez en este caso, que equilibran o equipo, que van a estar aí os dous posiblemente defendendo a Tomás Abellera e a Recoba nesa zona, que é a zona onde realmente se vai decir este partido, porque son xogadores tanto Tomás como Recoba que como poden conducir e entrar en contacto co balón son importantes, pero ao mesmo tempo perdes esa capacidade que xa podía dar un futbolista de outras características como de Carlos Pereira, pero Carlos Pereira ao final é punta e tenemos que facer rotura hacia adiante, non? Polo tanto van a ser moi directos e vai costar se non recuperan máis arriba. Se recuperan tan atrás, pois é máis complicado, pero bueno, o Bouzas tampouco ten presa, é dicir, vai de líder 0-0 e se consigue sumar un punto ou unha semana máis puntuando, pois será unha media importante para acabar a primeira volta en canto a puntuación. Xogaba Martín, apoiouse en Tomás, Cabrejo, de novo Martín, a triangulación pola banda esquerda do Compostela. Martín que deixa atrás para Santi Taboada vai buscar na parte dereita David Rey, tenta mover a defensa do Rápido de Bouzas o Compostela, que é o que leva o peso do partido nestes minutos. Esa boa basculación defensiva do Rápido, toca Mon, quería facelo por dentro, curtou Carlos Pereira, a pelota que lle volve a Saro, progresa Saro, aí está Saro, autopase de Saro, tirouse. Golazo. Gol do Somozas, marcou Arcaiz. Chega o acerto goleador para Arcaiz. Fantástico pase, bueno, a xogada toda, a xogada absolutamente maravillosa con Iván, con Arcaiz, con Fran, e a definición de Arcaiz nunha combinación digna dun equipo de primeira división. Sí, bueno, a xogada é excepcional, é dicir, é un pase sobre o punta, o primeiro pase de Iván sobre o punta sobre Arcaiz, que el consigue baixar de primeiras de cabeza sobre o home de banda e recibe outro momento en continuación sobre ruptura, é dicir, eso incluso facendo nun adestramento é complicadísimo, e a definición perfecta e fermosa.
un gol excepcional en canto a combinación e a calidade. En un momento xusto. E no momento xusto, porque eu estaba falando de buscar variantes, pero insisto, decir, ahora o partido pues todavía queda moitísimo tempo, Somozas está metido outra vez. Insisto, Somozas o que ten que facer é a nivel defensivo ser máis contundente, non conceder tantas situacións como incluso no gol do 1-2, e a partir de aí seguramente que vai ter algunha acción máis de ataque para facer dano ao adversario. Agora o partido xa se ve dun xeito totalmente distinto. Estaba a gañar o Lealtad con 1-2 e xa o sabíamos, con Lealtad en vantaxe, pois é complicadísimo facerlle dano, pero conseguiu facelo Somozas e a base de talento. O gol, a verdade é que a execución dun parón foi fermosa, pero que a elaboración da xugada en doble Iván, Arcaiz, Fran. Pero Arcaiz no doble movimiento. Primeiro, no pase de Iván Pérez, apertura banda de cabeza, e o seguinte movimiento recibe pase sobre a ruptura del. É dicir, é o mismo seguro que fai as 2 accións. Uy, este lanzamento de falta favorable o Lealtad. A quen dicía que neste partido non ia haber goles? Esta falta, unha falta rarísima, pitada así desta maneira, un balón longo, fácil de defender, que o central convierte en falta sobre o adversario e sobre o Lealtad, e que lóxicamente concede unha situación de perigo. A veces os xogadores fan cousas que sin nada, a prova témola con Ardá Turán o outro día, e me parece que fora no partido contra o Real Madrid, que nunha falta sin nada convertiu en perigo de gol, e ahora mesmo esta mesma situación, é dicir, un balón... Esta é a situación perfecta para Álvaro, Álvaro Muñiz. Sin nada, pues concedes unha falta que non sei se foi, pero se foi, pues é perigosísima a favor do Lealtad. Barreira, medio metro na área, con Recoba acabou despexando en defensa o rápido, este que aguante Carlos Pereira, falta clara cometida sobre Carlos, a falta de Mon, que ese rapaz para todo dentro do Compostela, que tanto che pode xogar como lateral, como central, como mediocentro, como centrocampista ofensivo. Realmente o comodín que ten no seu equipo, Iago. Realmente é un futbolista pois de carácter ofensivo, é dicir, é un xogador con unha boa calidad técnica, zurdo, e que bueno, que pasa que bueno, pola súa fisonomía, pois en este caso é o que distingue, pois o adestrador do Compostela o está adaptando pois un pouco a todo tipo de posicións. A ver a saída do Compostela, o pase de Recoba, buscaba a carreira de Mitogo. Temos que estar moi atentos a Mitogo porque, bueno, o adestrador non quería que xogase porque seguramente o xogador non está ao 100%, pero foi o propio xogador o que insistiu en xogar. No, realmente aí sempre hai, non sei que valorades máis os adestradores, se a sensación do xogador ou a sensación externa. O Compos é un clube dos poucos de terceira división que ten médico, e aparte un médico cualificado como é Márquez, non? Entón seguramente o adestrador falou co futbolista e o futbolista co médico e tomaron esa decisión. Se hai que arriscar, se me preguntas eso, eu prefiro arriscar de inicio, porque se hai que trocar, trocas cando hai que trocar, non? Outra cosa que para que queres un futbolista no banquiño, ollo con esta xogada de Pardavila, o centro de Pardavila, o remate de cabeza de Carlos Pereira, a pelota que foi fora. Fantástica acción, primeiro en velocidade de Yusuf, o centro de Pardavila e o remate de Carlos Pereira. Este é o primeiro aviso do rápido. É o primeiro aviso do rápido e a primeira vez que se xuntaron ese pase intermedio que decimos para contragolpear. Álvaro Muñiz preparado para facer o lanzamento. Esta é do número 8. Mandaluniz ten que estar con máxima atención. Aí está o lanzamento de Álvaro. Afortunadamente tocou unha barreira, petou en Amaro. Moi preta está. É un centrador nato, e a presencia ou a aparición de Carlos está moi preta a barreira, e a distancia era demasiado preto da área, e por eso non colliu, non superou en este caso a barreira. Pois aí resolveu unha situación de máximo perigo Somozas. Aí temos o troco. Era o que dicíamos, Ramí. Quería ser o primeiro en entrar no partido. A ver cal é o xogador que substitúe. Pois vai ser Fran, no. Este é o movimento. Antonio para atrás, Amaro cara ao centro e Javi Rami na banda. Efectivamente, eso que ti mesmo acabas de decir e que Estilio ten clarísimo. É dicir, agora me quedan 20 minutos máis desconto e todavía co 2-2 teño tempo a modificar cousas e a buscar cousas distintas, non? E por aí vai o partido e ese é o que pretende neste caso o adestrador dos Somozas. Toma riscos os Somozas, pero é que a situación clasificatoria préstase Frailo, porque os Somozas se pecha cancelas con 12 puntos. Este é un partido, bueno, o partido no que tenta poñer o punto de inflexión a súa trayectoria. Ter máis tranquilidade, están concedendo situacións de balón parado o Lealtad. Eu entendo que é moi difícil ter tranquilidade e sobre todo temporizar máis a nivel defensivo, é dicir, non conceder
estas faltas que parece que son inofensivas ou que non van a conceder nada e sin embargo se poden ter peligro e ter a tranquilidade para enganchar outra contra que seguramente vai ter o Somozas. A ver o lanzamento de falta. Decía que todos pensábamos que este debía ser un partido de poucos goles, un partido de poucas situacións de ataque, nada máis lonxe da realidade. O lanzamento de falta, moi perigoso. Tocou Mandaluniz, aí non tocou ninguén, pero case acaba no fondo da rede. Sí, neste caso o lanzador do Lealtad mal defendido por parte dos Somozas porque non se agrupa en unha zona do campo nin para diante nin para atrás. E Pereira en segunda línea, xogador veloz e que rompe en área e que o remate foi cunha perigosidade moi importante e a primeira situación de perigo, non? Quedou tirado no chan Carlos Pereira, un golpe seguramente na faciana. Sí. Chocou co Santi Taboada, me dá a impresión, porque Taboada ven en axuda de David Rey, fai defensa ao pau contrario onde está el, e Carlos Pereira vai directo á portería en trayectoria ao balón. Entón, bueno, pues ese choque que bueno, pero ao final impactou o balón e a diferencia foi que foi por fora. E o que nos deixa de distinto esta xogada é a aparición de... O portero está, en este caso, Mandaluniz, non ten nada que facer, porque unha vez que non se despexa, o balón bota e se envenena. Unha situación perigosísima esa, Javier. Porque non se defendiu o primeiro balón e non houve despeje por parte da defensa dos Somozas e esa é a sensación, mala sensación que teño dos Somozas agora mesmo. Álvaro Muñiz lanza Yusuf non percutindo cara a súa banda, senón víndose en diagonal cara ao centro. É que realmente el pode xogar aí ou a Petrocao. Que pasa? Que Pardavila é o que decimos, é un futbolista que ocupa esa parte izquierda e entón, pues bueno, Yusuf en este caso pues pode variar ou ir hacia dentro ou hacia fora, pero ten esa capacidade para facelo. Aquí é unha das grandes novidades. Bueno, hai dúas novidades. Pardavila, que non era titular dende a xornada número 4. Despois tivo unha lesión, estivo un mes apartado dos terreos de xogo, levaba tamén outro mes entrando sempre nas segundas metades, e a entrada no equipo titular de Carlos Pereira, que tamén tivo un problema, tamén estivo apartado dos terreos de xogo un mes por unha lesión e volveu a semana pasada. Sí, ten varios futbolistas, é dicir, a ver, analizamos antes o Bouzas para a xente que non o coñeza moito, non, que nos este vendo, é dicir, a portería, a línea de 4 está asentada, máis Iago Paz e Diego Díaz se estuvese, non? E máis Pablo Carnero e Yusuf. O resto pues, son xogadores que máis ou menos os vai alternando. Ten a xente como Rulo fora, que é un xogador que tamén utiliza, e pode estar Pardavila, pode utilizar Carlos Pereira, pero son xogadores máis ou menos que para seguramente Pachi Salinas son similares, non? A partir deses 8 xogadores e de a gran fortuna que estou vendo aquí, de que podes ter a línea de 4 prácticamente que xogar inamovible, pues 90 minutos dos 14 partidos. Agás, non sei, poden faltar 20-30 minutos. Eso para un adestrador agrupados e están pouco intensos en ese tipo de accións, e por aí é onde ven un pouco o problema que está tendo o Somozas, non? A nivel defensivo, en este tipo de balón parado e situacións que ten que defender, porque este equipo faiche dano o Lealtad. A falta cometida por Rami, va a insistir o Lealtad. Dimos, Somozas ten na man a victoria, pero quen acaba de ter as dúas mellores oportunidades foi o equipo asturiano. E Rami o que está xogando por dentro xunto a Roberto Baleato, un pouco a variante aí. Amaro sigue, mantén a Amaro. Amaro sigue en banda esquerda. E ollo estas accións porque parece que non son perigosas, e o Somozas, como está tan inseguro, adianta a súa línea defensiva e a ver se é capaz de defenderla ben, porque é totalmente necesario para coller confianza e folgos para o final. Vai pegar outra vez Josu Camporro. Optan pola defensa adiantada, vémola aquí nesta imaxe, fora incluso da área grande, e Mandaluniz abandonando a portería por si ten que salir. Aí temos o pase de Josu, tentaba sorprender precisamente por esa manobra defensiva dos Somozas. Non houve demasiada precisión no pase de Josu cara a Robert. Sí, pero bueno, é un toque de atención de que ten variantes tamén o Lealtad. É dicir, que non espere solo o balón profundo sobre a portería, porque ahora mesmo acaba de hacer unha acción distinta que non saliu por deficiencia a nivel técnico no pase, e polo tanto hai que estar moi atentos, porque tamén o saque de banda do gol foi un saque en corto, o inicial, é dicir, un dous do Lealtad, e hai que estar atentos porque ten variantes a nivel de estrategia. Segundo gol do Rápido de Bouzas, acaba de marcar Pablo Carnero. Bouzas 2, Barco 0. Tamén gaña 2-0 Deportivo B. Son os partidos da terceira división. É fundamental porque é a estrutura dun equipo, é dicir, que ti podes ter na jornada 14, creo que estamos, sí, na jornada 14 que estamos, que a línea de 4. Jesús todos os minutos, Portas todos os minutos, Vieites todos, hagas unha expulsión.
Cotilla todos los minutos. Son unha expulsión. A partir de aí este equipo é cando empeza a crecer, é dicir, porque xa ten eso consolidado, e despois ten un futbolista de 8 goles e outro de 5, son 13 goles que ao final son moitos puntos ante tan pouco los cansados, e ese é un pouco a... Ollo saque de Jesús Varela, chegada de Carlos Pereira, pode marcar Carlos, que ocasión acaba de ter Carlos, salvou Lucas, insiste Carlos con ese pase cara atrás, a gran oportunidade do Rápido de Bouzas no minuto 18 con Carlos Pereira. Amagou Jesús Varela dun xeito moi intelixente a hora de sacar, moveu a defensa e despois apareceu Carlos Pereira por sorpresa. A resposta do Compostela con ese balón cara a Mitogo que marchou pola liña de fondo. Sí, bueno, penso que este balón parado pues, foi un balón parado como estilo perfectamente lanzado en este caso por Jesús Varela, e hai un erro importante na defensa do Compostela, é dicir que están moi adiantados e permite moito espacio entre eles e Lucas, non? É dicir, que ocasión clarísima, Entón, ese espacio é aproveitado por un futbolista veloz como Carlos Pereira, que está, é dicir, ante xogada ensayada, que parte desde a línea frontal, irrumpe ese espacio, control co peito e remate, que fallou precisamente nesa finalización, pero xogada clarísima, e Carlitos Pereira pues, xa leva dúas accións de perigo, non? Fixo todo ben o Rápido de Bouzas, o lanzamento, o desmarque, o control, que non era fácil. E destacar a intervención neste caso de Lucas, que, bueno, foi o balón ao corpo, pero foi capaz de recitar esa fora. De momento dominaba o Compostela, pero quen ten as mellores oportunidades é o Rápido. Outra vez esa velocidade de Yusuf Al-Guatani, fantástico pase de Yusuf, Pardavila, a terceira do Rápido clarísima. A terceira do Rápido clarísima, 19 minutos, Pardavila acaba de fallar despois dun pase fantástico de Yusuf. Bueno, este é o Rápido de Bouzas, xa estamos vendo, é dicir, 15 minutos, roubo de balón e velocidade con xente de talento. En xogo nesta matinal de domingo, estánse achegando os campeonatos cara ao final da primeira volta. Pero que non lo ia dicir, xogando os xogadores en manga curta, temperatura agradabilísima en toda Galicia. Sí, señor. Y estamos en mediados de decembro. Pues, e en Somozas, ademais. Aí un pouco parece que estamos na primavera, non? En vez de un inverno, e bueno, pues lógicamente, pues iso tamén é de agradecer que non haxa moito frío. Invita a ir aos campos. Lógicamente. O lanzamento de Artabe. Puido gañar a pelota o Somozas, o despexe contundente da defensa do Lealtad. Aí está tocando coa cabeza atrás Antonio para Pablo. Pega Pablo en longo, insiste o Somozas, ese envío de Pablo, a pelexa de Amaro. Vai ser balón pro equipo de Ferrolterra. Espera. Tiña que haber esperado un pouquiño, non? Dar tempo a organizarse. Sacou para Artabe este Iván Pérez, o pase interior de Iván Pérez, a chegada de Rami. Consegue sacar en defensa o Lealtad, pero presiona o Somozas con Rami. Sí, pero sobre todo Rami, que acaba de salir e se acaba de poñer nunha posición aí por dentro, ten que organizarse ben, primeiro ten que asentarse, está a impresión de que quere estar en todos os lados. Efectivamente, e que incluso alborota un pouco todo, e iso, claro, é bo e é malo a vez, non? Decir, pero realmente tender máis a desorganizar o teu equipo que organizalo, e esas zonas de medio campo ten que dominar, senón Roberto Baleato vai ser incapaz de equilibrar a este equipo. Falta o cartón amarelo por simular para Fran Núñez. Bueno, sí, bueno, é dicir, unha falta moi alonxada da zona realmente onde ten que defender Fran Núñez en campo contrario, e que tamén é incluso pues, hasta innecesaria. Non sabemos se é correcto ou non. No, eu creo que cartón amarelo por simular, eu creo que era un lance de xogo, sí. Sempre pode non ser falta, pero el tropezou, vamos. Lógicamente non. A veces pues, é pouco entendible certas decisións, non? Pegará arriba o Lealtad. Entramos nos últimos 15 minutos de... E tampouco ten a velocidade adecuada para sorprender a un rival organizado defensivamente. Ten que xogar con máis velocidade, ten que ser capaz de facer máis cousas se quere xogar a ser equipo que faga ataque, non? Porque entonces non está un pouco a merced en este caso, ata o momento do Rápido de Bouzas. É dicir, o partido de 0-0, bueno, polo detalle de que o Bouzas pues, fallou esas tres situacións tan perigosas que tuvo. Foron tres ocasións moi claras entre o 15 e o 20 desta primeira metade. Lembremos, o Bouzas leva 7 en contra, pero 24 a favor. Claro, dos equipos máis goleadores. Claro, é que non está primeiro porque solo non encaixe goles, porque é dicir, este é a gran cualidade deste equipo, que ten equilibrio defensivo e que ten gol e ten perigo. Por eso son os equipos que encaixan un pouco goles, están arriba, pero necesitan tamén marcar goles e o fai. Entón é un equipo que, bueno, que si ten que replegar, repliega, que si ten que apretar arriba, aprieta, e se ten que correr, pois corre, e se ten que ser contundente tamén o é, non? Por eso en terceira
nos campos escobar moitas veces é un equipo que domina moitos aspectos do xogo e en terceira división son moitos puntos. A falta do partido hoxe que podes perder, non ten nada que ver. A balón en longo de Vieites, a pelota para Carnero. O que tocou foi Cabrejo con Taboada, acaba de sacar Taboada. Este que toca coa cabeza é Martín González. A ver quen leva esa pelota porque emprega o corpo. Carlos Pereira xogou para Carnero e ademais forzou a falta o rápido de Bouzas e esa é unha situación perigosísima. Sí, ten grandes lanzadores o rápido. Pedían a segunda falta máis que a primeira Bouzas, porque lle favorecía porque era máis preto da área, pero aínda así é o que diste Pardavila e Carlitos. Partido Somozas 2, Lealtad 2. Moitísimo tempo todavía para que pasen cousas, sobre todo cando un equipo como Somozas estás de último e con tanta inseguridade para competir e para conseguir os resultados. Queco. Son xogadores importantes no balón parado. Sí, o propio Carnero, Jesús Varela. Teñen 3-4 opcións magníficas o rápido. Si, ten lanzadores e ten unha boa distancia. Ciro Copos concedido este aspecto de xogo, está un pouco a merced do que está facendo rápido, está un pouco desconcertado, pero bueno, os partidos hai que agarrarse a eles e de momento, pois, mentras que o Bouzas non sea efectivo cara ao gol, pois hai partido. Ollo esta xogada. Carnero ou Carlitos? Carnero. Va a ir Pablo Carnero, máximo goleador do rápido de Bouzas, leva marcados 8 goles, tamén é moi perigoso Carlitos. Finalmente Carlos Pereira, que paradón acaba de facer Lucas. Pega Queco, vai sair Mandaluniz, a vantaxe para Javi Mandaluniz. Pega arriba Mandaluniz, con preso Somozas. Saltaba, non puido prolongar Pedrosa. Este Josu, el marcou os 2 goles do Lealtad. Josu conduce, Josu xoga con Robert. Atención a esas accións de Robert. Tenta marchar de Fran Núñez. Non o ten tan fácil Robert para sacar o centro cando está pegadinha a liña de fondo. Si mete o centro Lealtad con Alex Blanco. Pasease a pelota. Ese balón que controla Álvaro Muñiz. Álvaro agarda a chegada de Queco. Con moitos xogadores está atacando agora o Lealtad. Queco atrás para Álvaro Muñiz. Vai a centrar o ex do Pontevedra. Toca Baleato. Bueno, hai máis que palabras. Se vai a subiar o árbitro. Penalti por ese choque entre Pablo e David Grande. É que é unha acción tan ingenua que pode ser ou non pode ser, pero que o árbitro está tan preto desa acción de Pablo. Fíxense vostedes, Pablo e David Grande. Está frontal. Ese cóbado de Pablo. E o árbitro, iso sempre se asubía. E o árbitro está a 5 ou 6 metros frente a esa acción. É dicir, é unha acción innecesaria e, insisto, moi ingenua, que incluso non sei se tuvo consecuencias a nivel disciplinario. Penalti en contra do Somozas. O Somozas que conseguira erguerse dun 1-2 en contra e que agora vai a ter que afrontar outra situación límite. Penalti favorable ao Lealtad. E aí vai David Grande, o goleador do conxunto de Villaviciosa. 6 goles no que levamos de campeón. A terceira para Carlos Pereira, minuto 22. Que intervención tivo que facer Lucas para botar o balón a córner. Sí, é un balón dun zurdo que supera a barrera e, bueno, que quizá lle faltou máis potencia ou altura para poder superar a Lucas. Lucas é en esta acción é un balón, por así decirlo, que esperaba esa zona. Pero, bueno, de todos os xeitos, gran lanzamento, 0 ocasións, 4 rápido de Bouzas e o partido de momento pues está nunha dirección clara, non? Carlos Pereira sacou en corto o lanzamento de córner. O envío de Carlos Pereira sobre a área. Outra máis do rápido. Van 5 claras, moi claras do rápido. Sí, esta volta de Vieites a salida do córner. Clarísimo, vamos a ver a repetición para que vexan os nosos espectadores. El córner en curto, donde Carlos ve a aproximación dun compañero, fa un ida e volta entre balón entre eles, e os outros goles do rápido de Bouzas salen de segundo pau hacia adiante e, bueno, a xogada perfecta, ensayada e que non acabou un gol porque non impactou ningún rematador do rápido de Bouzas. Agora pedía falta Martín, pero son momentos nos que o Compostela está total e absolutamente a mercede do rápido. Equipo de grandes sensacións, en este caso para a categoría, de que maneja ben as situacións de xogo o Bouzas, frente a un Compostela que todavía pues ya está costando moito afrontar este tipo de partidos e como quere facer, non? Pero como hai tanto talento no Compostela, de medio cabo para arriba, non vai necesitar moitas cousas para... Baixo paus Mandaluniz. E vai a ser unha situación, xa o digo, para facer perigo, para facer unha ocasión de gol.
Sobre todo con xogadores como Recoba, como Tomás, aí Mitogo forzando unha falta, xogadores rápidos como é o caso de Martín, bueno, grandes lanzadores de falta como é o propio Mon. Poden facer gol de Pablo fai algún gesto e o contrario, pois ante ese gesto, pois se tira ao chan, pois... Pero o xesto de Pablo é claro. Sí, é como unha especie de medio agresión, medio... No, eu creo que el quere protexerse ou quere defender o salto de cabeza. Que bueno, que pode pitarse ou non, pero que o árbitro estaba moi preto desa acción e sobre todo de frente á xugada. Vamos a ver si hai que confiar en Mandaluniz. Sí. David Grande, frontel Mandaluniz. O Lealtad coa posibilidade de poñerse 2-3. O árbitro advirte ao porteiro para que non se mova posiblemente. Aquí xa gañou, creo que foi o ano pasado, por 3 goles a 4. O Lealtad no campo do Somozas, un partido que fora espectacular. Vai David Grande. Vamos, Javi. David Grande, o lanzamento. Con moita tranquilidade enganou a Mandaluniz e pon o 2-3. No 78 de partido. Outra vez contra as cordas o Somozas. Somozas 2, Lealtad 3. Sí, decir, a falta de tan poucos minutos vemos aquí a acción outra vez repetida. Hai un balón que Valeato, pues bueno, pues despeja como pode e Pablo, para mí non hai ninguna intención, el vai se protexendo, pero Pablo nesa disputa pues contacta con, neste caso, creo que David Grande, ¿no? Sí. E bueno, o futbolista contrario é listo e o árbitro está aí e pita. Bueno, pues eu que sei, a veces se pitan, a veces non se pitan e ahora pues xa está, foi gol. Queda pouco de calquer situación de casi individual, a balón parado, decir, entón, bueno, isto para un equipo é determinante. Ademais, no Compos tamén é un equipo que leva marcados 21 goles e moi repartidos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 xogadores 12 xogadores dos 23 do plantel conseguiron marcar goles. Vai a botar a falta Mon, posiblemente un balón pechadiño sobre a porta de Diego. De momento 5 oportunidades clarísimas do Rápido, ninguna do Compostela. O Compostela tentando achegarse a porta do Rápido. Aí temos o envío de Mon, a pelota ao punto de penalti, conseguiu despexar en defensa o Rápido. Levaba Tomás Abelleiro, falta cometida por Carlos Pereira sobre Tomás. Tomás, un xogador que tamén o ano pasado estaba no Pontevedra, era compañeiro de Pablo Carnero, de feito, e busca en terceira división a continuidade, os minutos que lle faltaron no Pontevedra. Eso que era un xogador no que Luisito tiña sempre moitas esperanzas postas. A pelota recuperada por Carlos Pereira, saída en velocidade de Óscar Pardavila. Traballou en defensa Tomás Abelleira, tocou atrás para Lucas. O balón en longo de Lucas, buscando a posición de Martín. Deixa pasar Martín, veremos quen foi o último en tocarse, Jesús ou Martín. E o árbitro que bola pro Rápido. Sacou Jesús, Yusuf. O pase de Yusuf, o mal despexe de David Rey. A vantaxe para Lucas Díaz Parcero. Sí, o Compos ahora está inseguro, non? A consecuencia de recibir tantos golpes en forma de ocasións e de sensación de perigo, pois bueno, lógicamente pois non está cómodo no partido. Intenta ter balón, pero bueno, decir, bueno, non é capaz de superar as dúas líneas organizadas do Bouzas, os poucos espacios que existen. O tempo e é unha mágoa porque realmente agora queda moi pouco tempo para poder volver a meterse no partido, pero bueno, hai que insistir, non? Aí temos a Isi no campo. Isi que vai a xogar nesta banda esquerda. Sí. Pois a ver se lle dá un pouco de frescura, de profundidade. Entrou por Amar, neste caso Amaro me parece, para xogar a Petro Cao aquí en banda esquerda. Ten que dalo todo polo todo equipo da Unión Deportiva Somozas, porque, bueno, quedar con 11 puntos a unha xornada de rematar a primeira volta. Sí, é unha puntuación moi comprometida. E sobre todo a sensación de que estuveches nun carrusel nun vaivén de partido que te sube e baixa, non? Que tuveches opcións. A veces perder contundentemente fai incluso menos dano que perder así, non? Pero bueno, o Somozas está nesa dinámica e bueno, queda tempo para todavía facer algo máis neste partido. O lanzamento de falta de Iván Pérez. Vai pegar Iván. Hai que guardar ese poderío aéreo do Somozas. O envío arriba de Iván, o toque de cabeza de Roberto Valeato, o despexe por parte do Lealtad. A ver, Fran Núñez.
Fran Núñez, intenta progresar Fran Núñez. Hai un caneo, prefire aclarar un pouco a situación cara a Iván Pérez, o envío interior de Iván Pérez. Este é Rami. Rami de novo con Iván Pérez. Iván Pérez tenta ser protagonista nestes momentos complicados. O centro de Iván, a pelota rexeitada. Controla Isi. Isi está no interior da área. Isi buscando situación de centro, mesmo de pase. Pero aí a carón ten Antonio. E Isi, bueno, conseguiu xa sacar un saque de banda que é un bo premio. A carreira de Ander Artabe. Isi, pues non son aproveitados e a velocidade de balón é defectuosa ou pouco rápida para superar un adversario. Ahora hai un movimento táctico. Ollo que tenta marchar Yusuf. Perdón, hai un movimento táctico non de homes, é dicir, a forma de xogar é similar, 4-1-4-1 ou 4-3-3 en función de situacións. Recoba vai a xogar de punta agora mesmo, Mitoko ven a banda dereita e Julián pasa para dentro para xogar xunto con Tomás Abellera, porque Julián ten máis capacidade ahora mesmo para, e de que foi un xogador de banda nos seus inicios, no Santa Comba, incluso no Órdenes. Ahora eu penso que se encontra máis xogando máis cómodo xogando por dentro, porque Mon ahora mesmo está moi solo e eu penso que este movimento, pues bueno, realmente lle vai a dar a mellor máis capacidade para ter balón e para ser un pouco máis incisivo a Compostela que de como estaban antes. Recoba reduce o espacio, xúntalo máis cos centrales do Bouzas, porque Recoba, ao fin e ao cabo, non está participando tampouco no xogo, entón vai a ter máis capacidade para generar peligro se o balón está cerca da portería, cerca da zona do rápido de Bouzas. E bueno, esta é un pouco a variante que visora Iago Iglesias en función aos seus homes. Co mesmo sistema, cambiou un par de piezas e intentaba modificar cousas que, bueno, que ata o momento non lle salían ben. A pelota favorece o Compostela, a saída de Mon pon a pelota para Martín, agora sí pode correr Martín, ven no traballo defensivo Iago Paz, conseguiu frear esa carreira de Martín, ten no apoio a Julián. Martín tenta facer un caneo, xoga con Recoba, Recoba móvese con esa calidade, un auténtico bailarín de ballet, Gonzalo García Recoba, que conseguiu forzar a falta. Ese é un pouco que decíamos, é dicir, aproximar a Recoba á zona dos centrales e, como ben dicías ti, con unha acción que recibe por dentro é capaz de sacar xa unha falta que lle vai a conceder ao Compostela pois unha situación moi perigosa de gol. Non esquezamos a trayectoria de Recoba, a trayectoria absolutamente de elite. Primeira división holandesa, Chipre, Israel. O mellor pensa que estamos falando de futbolista de Eredivisie, de Liga Holandesa, pero dos máis cualificados, porque son equipos como Groningen, equipos moi importantes. Herenben, o Groningen, que decir, non xogou no Feyenoord PSV Ajax. Decir, sí, os segundos espadas. E ademais entrou no lugar de Amaro. Igual a Amaro faltaba un pouco de frescura para progresar por esta banda esquerda. Control de David Grande, toca de cabeza Fran Núñez. Rami volve a xogar atrás con Fran Núñez, este con Pablo. Pablo pega arriba, Pablo cara a Isi. Isi tocou o xusto de cabeza. Sí, ahora está nese momento de tras o gol encaixado, pois o contrario, entre que retroceden uns metros e que ti, pois bueno, falta pouco e te impulsas hacia arriba, pois está conseguindo cando menos pois que o balón está preto da área do Lealtad e conseguir accións importantes, ou polo menos cerca da área do Lealtad. Quizá o que Vior está interpretando esa situación a Petro Cao e Iván Pérez en canto a balóns polo menos enviados á área, que conseguiu enviar 6, 7, 8 balóns en zonas de perigo. Pero insisto que o Somozas, si perde este partido é por certos erros a nivel defensivo, pois de ingenuidade ou falta de intensidade noutros, non? Que non polo aspecto ofensivo, que levas 2 goles a favor xa. É dicir, tu veches o partido para gañalo, ou podeches perder, e agora estar nesa situación de que podes perder tamén por precisamente ese tipo de erros que son con bo cartel na categoría. Oye esta falta. Atención a falta, o lanzamento de Mon. Que paradón acaba de facer Diego. Xa dicíamos que Mon era un xogador perigosísimo a balón. Momentos que máis enfadan a Stilling cando acaba o partido e se que acaba así. Pegou a diagonal, Pablo controla Pedrosa. Case que Pedrosa leva a pelota e ao final o que acaba é caéndolle un cartón amarelo por simular. E este xa é o segundo que indica o árbitro en accións similares. Sí, estamos vendo o toque de Rami, controlou Pedrosa, era un control moi complicado. Despois non é penalti, iso é evidente, pero tamén é un lance de xogo. Evidentemente, aí estou totalmente de acordo contigo. Xa eu tampouco me teño por que tirar, ni me estou tirando, é dicir, estou disputando un balón que, ao contrario, en este caso o lateral esquerdo Queco, pois se anticipa a miña acción ofensiva, pero non significa que este simulando un penalti nin que leve un cartón amarelo. Parado e atopou a resposta de Diego no minuto 28 da primeira metade.
Fantástico tiro de Mon. Como buscou o Javier o bote abaixo, Buah. Lanzamento de córner a prol do Compostela. Vai a ser Martín, o envío de Martín, o salto de Carnero, a pelota rexeitada, Martín González. Pegou arriba Martín González. Sí, como ben decías, o lanzamento de Mon perigosísimo para Diego en este caso, porque o balón foi abaixo e, bueno, en este caso favorece a Diego ser un porteiro destas características, un porteiro baixo que é capaz de ir ese tipo de balóns. Posiblemente se falamos de un porteiro de un 90, un 90 e pico, pues tería máis dificultades. É que esos botes son complicadísimos de controlar, Entón, bueno, xa vemos un pouco, decir, ese cambio de Iago que supuxo unha falta perigosa e un correr posterior con remate e, bueno, o Bouzas, lóxicamente, pues vai a seguir facendo o mismo, pero, decir, o Compostela avisa e ten capacidade para fazer, inda que non este hombre facendo ben ou con continuidade no xogo de ataque, ten capacidade para ter de vez en cando unha ocasión de gol e perigosa, non? E que o Compostela é un equipo que non gañou nas últimas 5 xornadas, pero é un equipo que sempre propón ese fútbol ofensivo e pola calidade dos seus xogadores sempre ten oportunidades. Eu vía, non hai moito, un partido diante do Arousa que foi unha manchea de ocasións tanto do Arousa como do Compostela. O Compostela ten o problema de evidentemente de chamarse Compostela e de que na categoría... Ollo Mitogo con Saro, vai gañar Saro a liña de fondo, pase atrás, o remate de Calcaño de Recoba, non atopou portería. Insiste o Compostela con Cabrejo, Tomás de novo con Mon. Agora hai un arreón da Sociedade Deportiva Compostela. E Santi Taboada, o pase de Santi Taboada, pelota curtada por Diego Paz. Hai outra velocidade e o Compostela pois arrincona máis o Bouzas. Dicimos que o Compostela ten o problema, entre comiñas, de que é Compostela e é unha categoría, ten un nome. Marca 2 goles máis o Deportivo B, que está a gañar por 4 goles a 0. O As Pontes, lembren, Rápido de Bouzas 2, Barco 0. Son dous equipos que teñen pinta de xogar este ano playoff para ascender a competir en campos que son moi complicados e que se exigen moitísimo máis. E o gran problema, seguramente, o déficit de puntos non o ten tanto como local, senón que, lóxicamente, como visitante, que tuvo ademais opcións e a mala fortuna posiblemente. Segunda División B, esa categoría na que quere manterse o Somozas, pero de rematar así este partido vai no ter un pouco máis complicado. Baleato, centra Baleato arriba. Poderoso aí o porteiro. Estivo moi ben. Como ben decías ti, un porteiro dos mellorciños da categoría. Seguro, eso que non é moi alto, Javi Porrón. Pero é un porteiro dominante, potente, e a veces o carácter e a mentalidade que te teñas imponse a veces a falta de centímetros, non? E neste caso son dos porteiros que teñen ascendencia no xogo a nivel defensivo. Aí fora de xogo de Dani Pedrosa. Está acabando o Somozas pois a base de balóns máis frontales e diagonales, generando situacións de perigo, e sin embargo cando estuvo 2-2 pois estuvo máis desorganizado e con máis dificultades. Fíxate, e esas protestas que lle van a custar a expulsión a Stili. Intre que vai aproveitar para facer un troco lealtad. Marcha Josu Camporro e entra Agus Porto. Bueno, non sei o que diría Stili, porque realmente pois seguramente son as situacións personais, as circunstancias deportivas e como se produce un marcador, e por eso seguramente Stili, pois seguramente sin decir prácticamente nada, pois o estar abaixo penaliza moitas veces e favorece certas situacións arbitrais que é moito máis doado que o mellor a outros equipos. Eu creo que o árbitro, para un partido no que non houve prácticamente nada, son sin saber aí nin estar aí presente, son 7 cartóns amarelos, esta expulsión agora de Stili, sin ser un partido agresivo, sendo un partido donde realmente hai 5 goles, pero hai disputa, hai nobleza, hai, non? E que ademais, bueno, que o árbitro pois lóxicamente incluso pois tomou a decisión do 2-3 no penalti, que é un penalti que podemos considerar que pode ser, pero que é un penalti que hai que pitar tamén. E, bueno, o partido está con normalidade e como ten que ser. Últimos 5 minutos de partido. Hai moitos partidos de conseguir unha victoria, pero non o fixo. E aí é onde empezaron os problemas. Os problemas non, digo, de ter 4 ou 6 puntos menos na clasificación. Ollo, balón de Cabrejo pola esquerda, pelota de Cabrejo, control de Mitogo, perfilábase pro remate, Mitogo acabou sacando en defensa o Rápido. Este Mo vai curtar o Rápido, ollo Rápido que pode montar un contragolpe. Pardavila estaba buscando un apoio Pardavila. Bueno, agora sí, tiña o claro Tomás cometer unha falta para evitar eses contragolpes do Rápido, que pase que vai estar condicionado a partir de agora. Primeiro cartón amarelo do partido. Sí, é dicir, bueno, tiña que cortar un contraataque. Non hai dúbidas. No, evidentemente, porque ademais era evidente que o espacio que había era importante para correr e ese era a consigna deste xogador. O partido, pois, bueno, xa é distinto.
É dicir, me refiero que xa o Compostela ten sensación de aproximación á área contraria e, bueno, tamén ten que cuidarse moi moito de non recibir contraataques. O que está é bonito, Javi? Sí, porque, a ver, vamos a ver un equipo, un partido onde van 31 minutos e vimos 6 ocasións claras de gol, é dicir, 5 por un lado e unha por outro, pues diche que bueno, que hai equipos, sobre todo que está bonito porque son equipos distintos, non? Entón, bueno, é dicir, son estilos, organizacións distintas, formas de afrontar os partidos de maneira distinta e, como a mí me gusta calquer tipo de situación de xogo que si a faz ben, pois dache un partido que é atractivo, non? E ademais o escenario está ben e acompaña. Por lo tanto, eu penso que estamos a disfrutar do que é a categoría e do que nos pode dar esta categoría e un partido interesante, lógicamente. Sacou Diego fora de xogo. Saliu Josu Camporro. Sí, entrou Agus Porto. Sí, penso que Josu desde a súa posición de media punta no 4-2-3-1 determinante, porque apareciu nos 2 goles desde a segunda línea, un definido traspasa. Tocou Carnero, Carlos Pereira, o control de Carlos Pereira, loitando con David Rey, acabou sacando a experiencia, impúxose de David Rey, apoiouse David Rey en Julián para Mitogo, quere xogar Mitogo por esta banda dereita, consegue irse en primeira instancia de cotilla, pero xa estaba Vieites preparado para facer a axuda ao seu compañeiro. Está máis cómodo con Mitogo, non lle gustaba estar de punta, de espaldas a portería, non ten capacidade para correr, aquí en banda dereita sí, e sobre todo Julián, pois aí dentro xa vixe un par de contras e outro tras saque de banda mal defendido e xunto con Robert e Muñiz os xogadores a nivel ofensivo, mas a sempre a intimidación de grande e o balón parado un xogador decisivo. Bueno, aquí vai nacer o Somozas na falta que vai a botar Iván Pérez. A ver o lanzamento de Iván, ten que incorporar toda a dinamita en ataque o Somozas. Pegará Iván Pérez. ¿Tú crees que pode atreverse cun disparo directo? Pode ser, é dicir, está un pouco demasiado hacia a esquina, pero bueno, é dicir, eu vexo. Sí. A Iván Pérez que pode pegar directamente a porta. A Barreira, coido que está en situación correcta, va Iván Pérez, o lanzamento de Iván, abaixo chapou Porrón. Colleu portería, pero a dirección ou a altura, pois o portero é un portero rapidísimo, como ben decías, un portero ágil, rápido de pernas, pois chegou sobradísimo para blocar. Non sei se valen estas consideracións que votan mellor porteiro do mes na categoría, pero Javi Porrón sempre está entre o top da categoría. Sí, hombre, non, eu a verdade... Tamén é un porteiro que seguramente teña que intervir moito, é un equipo lealtad que xoga atrás pechadiño. Sí, a ver, un porteiro, pues bueno, pues que sobre todo que domina os tempos, non? Que acelera cando ten que facelo, que manda no adversario, un porteiro rápido. É dicir, un porteiro, bueno, que en este caso ten ascendencia no xogo, que sabes que hai un porteiro aí, polo menos, que é o que decimos os entrenadores, non? É dicir, que ten liderazgo aparentemente no xogo do equipo. Sacou Javi Porrón, controlou David Grande. Por dentro axuda a Mon e o equipo equilibrouse un poquinho máis e ten máis capacidade para rebasar ao adversario. A complicación do Compostela é atopar ese punta. Non ten a Santi, que está mancado, David Nogueira. Tampouco hoxe entendo que tampouco ten que xogar con un punto ninguén está a facer, porque eu penso que o Compostela é capaz peligroso cando rouba, corre, conduce, cando conduce Tomás, conduce Mitogo, conduce Martín, non? E un pouco vai, e ese tamén é o perigo do rápido, que non o collen nesas transicións. Houve unha transición onde o colleron e acabou en falta onde lanzou despois Mon. É dicir, o rápido non pode perder balón, non pode perder espacio, non pode conceder transicións ao Compostela, porque senón aí onde o Compostela é máis forte, curiosamente. É dicir, queren facer ataque, pero sin embargo o Compostela onde fai dano é cando rouba e corre por dentro, non? Tomás e todos estos. Aí estivo espectacular a hora de curtar Diego Vieites. E o Bouzas ten que evitar eso, se ten que interrumpir máis o xogo, pois vai favorecer porque vai evitar esas situacións. Pero ida e volta non lle interesa a Bouzas que sea o partido. Pegou arriba Cotilla, xogou Santi Taboada, pelota para Lucas. Estamos no minuto 33 da primeira metade. Increíble despois das oportunidades que vimos, pero de momento mantense o empate sen goles. Está a xogar Santi Taboada, vexan onde ven a recibir Tomás Abelleira. Apóyase con David Rey. A presión de Pablo Carnero, David Rey por dentro, atopou a Julián tempo a banda dereita a Mitogo, pase en profundidade, vai poñer o centro a Mitogo, ollo en deixa pasar Robert. David Grande, 7 goles no que levamos de campeonato, segue estando por riba do 50%. 7 goles, pero falemos de porcentaje na influencia do xogo ofensivo, é dicir, 7 goles de tiñan 9, non?
Ahora van a ter 12. 12. 7 de 12, é dicir, non é 7 de 30. 7 de 12 é o 60% dos goles, 60 e pico. Marcha Robert, outro xogador que fixo un gran partido. O interior esquerdo do Lealtad. Vai entrar Belda. Sí, estes son trocos xa para descanso, para perder tempo e para eso. O objetivo é o que ten. Cando un entre no 88, pois lógicamente non hai moito máis que decir a nivel de comentario. E que, bueno, faltaban xogadores o Lealtad. Isto tampouco podemos perder de vista. Non está Baldo, bueno, a presenza de Baldo no equipo é moi testimonial. Faltaba Mendy, que é un xogador sí, fundamental. E o de Mitogo, curta Vieites, o balón rexeitado para Saro, chega Saro, punteirolo de Saro, o balón marchou fora. Outra acción, o partido xa, insisto, fai 5-10 minutos desde o momento táctico do adestrador do Compostela que cambiou, porque eu entendo que Julián é fundamental en esas accións por dentro. Vemos ahora como se incorporou un ataque recibindo o pase de David Rey, acabou xogando hacia fora e bueno, e o Bouzas, bueno, empezas a sentir máis incómodo porque os medios centros xa non tan asustados ca línea de 4 e por... Falamos dun equipo de 10 primeiros, é dicir, entre o 8º e o 12, basicamente, que podemos pensar que é o Lealtad, non? Nesta categoría, indo todo máis ou menos ben. O objetivo eles teñen claro, permanencia. Efectivamente, entre o 8º e o 12 falamos... Se o Lealtad acaba de 16, claro, a temporada é un éxito. Por eso digo, é dicir, que máis abaixo xa son móveste en problemas, non? No, de 15, porque o 16 xoga o playoff de é un desos equipos que, pois como hai moitos na categoría de segunda B, é dicir, habrá uns 10-12 parecidos ao Lealtad, e que a diferencia é como empeces un pouco e como copitas, é dicir, eles o teñen claro, máis ou menos os resultados son parecidos. Este é o resultado máis distinto, o que se sai da norma, e sin embargo, curiosamente, pois aí están. Dani Pedrosa, o toque de primeira, ese balón cara a banda esquerda, non chegou Isi, e o rexeite que acaba de converterse. Por aí, pois xa non aparece a recuperación de balón, non poden correr e, bueno, está o partido máis igualado. Ollo Carlos Pereira buscaba case de memoria a chegada de Yusuf, a ver se pode aparecer Yusuf. Conseguiu forzar a acción de Lucas, que botou o balón a saque de banda. Yusuf aparece e aparece Carlos Pereira, é dicir, o Bouzas con nada ou casi nada é capaz tamén de facerse unha situación de perigo en segundos. Lanzamento de banda de Jesús Varela. Está a pedir que se metan dentro os seus compañeiros, tanto Pablo Carnero como Yusuf. Sí, porque suele sacar loco e que agora engañou. Xogou Jesús Varela, apoiouse en Pablo Carnero. De novo Jesús Varela. Vai poñer a pelota na área Jesús, ese balón para Pardavila, control de Pardavila, gol. Gol do rápido, marcou Pardavila, 34, case que 35 da primeira metade. Acaba de marcar Óscar Pardavila. Acción de ataque do rápido, o centro dende a dereita e a aparición de Pardavila por sorpresa. 0-1 Compostela rápido. Sí, a ver, este é un saque de banda inicial e con saque de evolución de Carnero sobre Jesús Varela, un xogador que diestro centra ca zurda. E bueno, é un balón ao segundo pau defendido pois de maneira defectuosa en este caso por a ese de Compostela, sobre todo o lado contrario ao balón, non? Donde permiten a aparición dun futbolista en segundo pau. Demasiado espacio entre a defensa e Lucas, e a habilidad, a intuición de Pardavila, o control excepcional e a definición posterior, lógicamente. Hai errores defensivamente, senón nunca habría goles, e hai calidade técnica en Pardavila para definir como debe. É unha oportunidade de gol para Arcaiz. Pois acabamos de ver como case pode marcar un gol sin querer, non? O fútbol é así, é dicir, despeja o balón ao Lealtad, dalle a Isi, e porque Javi Porrón estuvo atento para atajar ese balón. Último minuto. Era un futbolista que recibe un balón del lado contrario. Bueno, ao mellor non era a situación máis perigosa e convertiuse en perigosa, pero, bueno, ven un pouco a confirmar que o partido ten ocasións e que o Bouzas ten pólvora arriba. É curioso o fútbol, Javier. Mellores minutos seguramente do Compostela, chegou o gol do Bouzas, pero non podemos dicir ni moito menos que sexa un premio inmerecido. E sobre todo o que sería que esos xogadores, Yusuf, Carlitos e Pardavila e Carnero, son xogadores que sempre te van a ter durante o partido. Estamos no 44 do segundo tempo. Somozas 2, Lealtad 3. Este resultado sería, vamos, un pulo impresionante para o Lealtad, que xa se pon con 22 puntos. E eu creo que na media, cando calculas a media ao final dunha primeira volta, eu creo que eses 22 puntos para un equipo que loita pola permanencia é unha bagaxe extraordinaria.
e nin moito menos unha boa bagaxe para os Somozas, que quedaría con 11 puntos e ademais agardando que fagan Boiro, equipos como Boiro, como Guijuelo, como Arandina, como Caudal, e que se algún deses gaña... Pero bueno, ao final eu penso que hasta tampouco dá igual o que fagan os demais, porque ao final a puntuación é contra que peleas, basicamente, non? Entón, bueno, poden ganar uns e perder outros por cuestións de calendario, pero é o que decíamos antes, agora se non ganas un último partido, pois ou faz 30 puntos na segunda volta ou non tens ninguna opción prácticamente a pelear por non descender. Eso non significa que a competición se acabe, é dicir, tens que intentar facer o que podes facer, pero o máis importante dos Somozas é recuperar se acaba así o partido e seguir competindo as máximas jornadas posible, porque se te deixas ir, entonces isto é longuísimo, non? Lóxicamente. Sobre todo, parece que é un momento complicado, porque serían 5 derrotas consecutivas. E como foi o partido, non? É dicir, ahora vai acabar o partido, está intentando acabar, está intentando pois apretar, seguir, pero os erros son atrás e os erros son en zonas defensivas e en zonas onde tens que ser moi contundente, e os Somozas aí non o foi. E ademais tuveche a opción de ganar o partido por momentos, ou de puntuar, cando menos. Muñiz manexa con Queco, vexan como está manexando agora mesmo o partido Muñiz, metendo ese pase cara a tensión. Efectivamente, e hai que vigilalos. Bueno, e podemos meter a outros xogadores que podrían estar aí que non teñen. E os restos, 4 e 2, a línea de 4 e os 2 Llago que xogan no medio, son de equilibrar. Os medios do Bouzas, é dicir, o balón prácticamente non pasa por eles, xogadores en este partido que están para roubar, equilibrar, lanzar, pero non para participar no xogo de ataque, salvo que sea para presionar en campo contrario. E ese é un pouco este equipo, por eso é tan difícil, lógicamente, porque o ten claro e ademais ves que disfrutan facendo este tipo de accións, é dicir, traballando como colectivo, porque saben que a consecuencia é estar de primeiros, non? É dicir, vese que todo o mundo traballa e, bueno, podrán perder ou ganar, pero é un perigoso ahora mismo. E costado que ten anímico e seguramente como é Pachi Salinas, o que desprende como persona, no sentido de que a nivel motivacional é un equipo ahora mismo peligrosísimo. O Bouzas é un rival directo para estar en playoff, lógicamente. Pois marcou Pardavila, terceiro gol na temporada, non marcaba dende a xornada número 4 cando lle fixera un dos 4 goles na vitoria diante do Choco. Ben, é certo, como dicíamos antes, que estivo un mes lesionado e que levaba entrando nos partidos nas últimas 4 xornadas nas segundas metades. Pero é un xogador, bueno, Pardavila, moi interesante, un xogador que estivo en segunda división B no Coruxo, que estivo no fútbol finlandés, creo que foi. Sí, que se intuía algo máis, que como que se estancou a súa carreira, pero tipo... Bueno, un xogador do ano 93 ainda ten moito percorrido. É un xogador que irrumpiu, que se traía unha trayectoria importante a nivel de fútbol galego, un xogador lixeiriño, zurdo, de un parón importante, e como que deste que, bueno, que tuvo aí, decir, parecía que iba a ir máis arriba e de repente pues tuvo que volver atrás, bueno, pasou a Carballo e este ano pues volver aos seus orígenes como cabezón. Sobre todo, Javier, porque no seu primeiro ano senior marcara 8 goles en terceira división no Rápido de Bouzas e deu o salto a segunda B. Algún gol sufrín nas miñas carnes. E ademais un fermoso de vaselina, me acordo no Baltasar Pujales, o sea que é un xogador que, bueno, que ten calidad técnica e velocidade. Ollo Yusuf, amaga co disparo, xa estaba pegando Yusuf al Guatani, balón rexeitado, Mitogo, traballo defensivo de Vieites. Como está Vieites nese traballo? Bueno, como están en xeral os 6 xogadores? Sí, a ver, de aspecto defensivo do Rápido de Bouzas. No aspecto defensivo, Portas é un xogador que leva toda a vida en Bouzas, que estes dos últimos anos... Grande, non chegou o dianteiro do Lealtad. Xoga xa en longo Javi Mandaluni, non hai tempo que perder. Controlou Dani Pedrosa, Iván Pérez, Roberto Baleato, chegaremos ata o minuto 48, Roberto Baleato con Dani Pedrosa, buscando unha acción individual, Dani Pedrosa, pídelle aí sí que se vai, había 2 xogadores pegadiños a él aí pola banda dereita no ataque dos Somozas. Este que executa o saque de banda é Artabe, Rami que vai a meter o centro na área, a ver se pode rematar alguén dos Somozas, pelota rexeitada, Roberto Baleato con Iván Pérez, Artabe, o pase de Artabe para Pedrosa, encara Pedrosa, pode marchar de pode buscar o disparo, outro balón rexeitado para Rami, está metido, engarrafado na súa área o Lealtad, de novo Iván Pérez, o centro de Iván, agora saca coa cabeza Alex Blanco, este David Grande botando unha man en defensa, tentando forzar unha falta, e consegue forzar esa falta, pues que lle vai dar moito aire ao seu equipo, case que vai facer que remate aí o partido. Cartón. Si o Antonio tiña contabilizado outro. Sí, vai a ser unha baixa importantísima pro partido do Valladolid.
Sí, un cartón Antonio bastante, bueno, corta contraataque, bueno, riguroso, pero que ainda por cima, pues o equipo perdes e con secuelas. Al final, todo cando sale mal, e un pouco é o que pasa ahora mismo no Somozas, é dicir, o partido pues ten toda esa pinta de equipo que está abaixo, que sufre todas as penurias e as miserias de equipo que non lle sai nada ben nestes momentos. Non imos curiosamente xogou de lateral dereito, é dicir, máis que de central. Eu penso que aí se encontra máis cómodo, non? E Vieites é un xogador que, bueno, que non debemos olvidar, esquecer que estuvo no final do Deportivo e no Barbadas, e que solamente por cuestión de traballo pues estará ahora en Vigo, pero é un xogador que, bueno, que máis ou menos a este nivel pues é un xogador moi regular e moi rentable, non? Apórtase un deses xogadores os que había que facerlle unha reportaxe. 12 anos no primeiro equipo do Rápido de Bouzas, os 12 como titular. Pues por eso digo que case que indiscutible, Sí, por eso digo que debe ser sí, é un xogador que leva toda a vida prácticamente en este equipo, non? Aí temos a Vieites. Vieites xoga atrás con Diego. Pegou arriba Diego, a posición de Pablo Carnero. Como lle gusta isto a Pablo Carnero, ainda que viña de situación de fora de xogo. Eses controis de Pablo Carnero co peito, poñendo a perna arriba. Sí, non vamos a poñer en dúbida este futbolista Pablo, porque penso que está en terceira por circunstancias cando podría estar en outra categoría, non? Un xogador que marcou 18 e 20 goles en 2 temporadas no Pontevedra. 38 goles en 2 temporadas. Sí, é máis ou mellor, bueno, a constancia que ele poida ter, a capacidade para esforzarse, que máis que calidad ou condicións que ten, pero é un xogador que nesta categoría determinante, que, bueno, que posiblemente pues, ao volver a Vigo, pues, ao voltar a Vigo e a terceira división, pues, bueno, intenta que a súa carreira pues, xa discurra máis dunha maneira máis amateur ou máis... Ollo Mon, pegou Mon a pelota que marchou arriba. Ese disparo de Mon, case que 30 metros había aí, pero Mon é un xogador que se atreve incluso dende distancias, dende tan lonxe. E vamos, ahora temos un partido, pues eso, donde a mente pues empeza a funcionar, donde é un equipo que ahora mismo é poderoso a nivel defensivo, a nivel de estadísticas, e o Compo sabe que está contra este equipo. Témolo claro, Javier, 5 xornadas en perder, empeza a ser de auténticas finais as que vai a ter a partir de agora. Fran Núñez, quedan 20 segundos, queda tempo para unha última xogada, o pase de Fran Núñez, veremos se hai córner ou non, pois sí. E será adversario que ahora mismo é o peor posible para xogar contra eles, en teoría, por todo o que tengo rápido e por todo o que rinde, non? Sacou Mon, xogou con Julián para Mitogo. Mitogo quere xogar por dentro, Mitogo está buscando algún compañeiro, acaba topando a última situación prácticamente de xogo, e donde Somozas pues terá, bueno, a opción de poder empatar se ten acerto. Con todo para arriba, Iván Pérez no lanzamento, manda Lúniz ao remate. Tan só queda no rexeite Isi. Va Iván con ese lanzamento, case que toca manda Lúniz, acabou sacando en defensa o Lealtad, Intre no que remata o partido con ese resultado de 2-3 en contra dos Somozas. Sí, incluso hasta podías ter a suerte de que o rexeite che quedase aí botando e poder finalizar para dentro, pero bueno, o resultado ao final é dicir 2-3, partido que te castiga, a forma en que se produce a expulsión do teu máximo exponente en canto a dicir, futbolista que pode xogar máis minutos, incluso como é Antonio. Bueno, todas as circunstancias de drama deportivo, en este caso Somozas, por manifestadas no partido de hoxe. Un Somozas que vai a rematar a xornada penúltima da primeira volta con só 11 puntos, 5 derrotas consecutivas, 9 partidos como local na primeira volta, 4 empates e 5 derrotas. Realmente por aí este es Julián móvese entre liñas, apoias en Saro que vai a meter o centro, a posición de Gonzalo García Recoba, este Tomás Abelleira, chegada de un veterano como é Juan Cabrejo, o envío de Cabrejo controlado por David Portas, non se complica Portas, son datos que condenan ou que teñen pinta de condenar a calquera equipo. Ten que darlle a volta dun xeito total e absoluto Somozas a esta situación na segunda parte do campeonato. Repasamos os goles, adiantouse o Somozas no minuto 16 co tanto marcado por Arcaiz, remontou 1-2 o Lealtad con 2 goles do dorsal número 10 Josu, volveu a meterse no partido Somozas cun golazo de Arcaiz, probablemente na mellor xogada do partido esta que estamos vendo, pero no minuto 78 un penalti favorable
o Lealtade transformado por arriba para que presione Yusuf, consegue curtar Mon, xogou Tomás Abelleira con Mon, este máis atrás con Santi Taboada. Se tivésemos o dato de posesión de balón, igual estaba 60-65 sí, a prol do Compostela, pero tampouco é algo que le preocupe o rápido, que lle preocupe, que lle moleste. Que lle importa o rápido é que non haxa conduccións por dentro, transicións ofensivas tras pérdida, e despois eles saben que de que tiña o balón Compostela van a roubar e van a salir con velocidade. Realmente ese é o partido que plantexan e que lles interesa. É dicir, a veces, bueno, ter o balón sí, pero si ten un objetivo ou un fin, senón é mellor que cando teñas, pois finalices situacións de gol, porque se ahora analizamos estadística da primeira parte, eu tuve un pouco o balón, pero tuve 6 situacións de gol o Bouzas. Por lo tanto, é dicir, a veces a rentabilidade de posesión ocasión non é real. Entón, neste caso, é cando se demostra, non? Que o Bouzas non necesita ter balón para facer dano cada vez que rouba. Últimos minutos da primeira metade, xoga Basaro con Mitogo, que é un Mitogo, di o árbitro que non hai nada, este Recoba, o centro de Recoba, estaba buscando a posición de Martín, este Mon atrévese con todas, pegou Mon arriba. Sí, pedían aí unha acción sobre Mitogo, pero bueno, tampouco penso que dé a impresión de que fosse unha acción de pena máxima, non? 42 minutos da primeira metade, Compostela 0, Rápido de Bouzas 1. Partido que abre a xornada no grupo primeiro da terceira división, o grupo galego. Hai outro partido que está en xogo, que é o Castro Negreira. Dous partidos, Castro Negreira e Silva Ordes. Bueno, pois David Grande puxo o 2-3 definitivo. Bueno, Javier, gracias por... Está todo dito, sí. Gracias a vos, e bueno, a competición continúa. Isto é moi importante. Os Somozas evidentemente queda unha volta e un partido máis da primeira volta, e isto é así de difícil, e hai que refacerse porque isto continúa. Nunca hai que baixar os brazos, non se sabe onde poden aparecer dúas vitorias consecutivas que te volvan a enganchar a esa parte baixa da clasificación. De momento Somozas é o equipo que queda máis descolgado. Grazas, Javier, grazas a todos vostedes. Rematou o partido en Pardiñas, no Manolo Candocia. Somozas 2, Lealtad 3.